Estanse a ultimar os detalles para comezar coa construción do edificio de deportes náuticos de Ribeira. Con este proxecto queres impulsar o remo no municipio. O Concello de Ribeira ten en carteira diferentes proxectos. Un dos máis demandados é o Centro de Deportes Náuticos, o que será a futura sede do Club de Remo de Ribeira. A súa construción está a piques de comezar. Iniciouse esa obra coas perforacións iniciais, detectouse que había un problema por non ter feito un estudo xeotécnico no seu momento. Ese estudo xeotécnico xa se ten encargado, xa se nos vai facilitar pois, seguramente a próxima semana, mediante a cal temos que facer uns pequenos pilotes para soportar o edificio, non? Porque a base firme de terreo pois estaba un pouco máis profunda de onde se tiña detectado no seu momento inicial. Por tanto, unha vez teñamos ese estudo xeotécnico, as obras procederán a seguir de maneira normal, non hai ningún tipo de problema con respecto a iso. Polo que agarda que a empresa adxudicataria do proxecto poida rematar en tempo e forma o Centro de Deportes Náuticos que se localizará no Porto de Aguiñó. Que tanta falta lles fai ao club, non? Porque neste momento están unhas instalacións que son un pouco axeitadas e creemos que ca nova instalación pois tamén terán un repunte de matrículas de persoas que fagan este deporte. Pérez Barral sinala que en principio o estudo que hai que realizar non demorará en gran medida os prazos da construción da sede do Club de Remo local. O estudo aproximadamente pois, pode demorar o inicio desas obras uns 15 días. Por tanto, nos prazos que manexamos son tempos máis que aceptables. Outro dos proxectos que está pendente de iniciarse é a nova biblioteca. Aínda se está a agardar pola resolución do expediente e da rescisión do contrato da empresa adxudicataria. Sabemos que os trámites burocráticos moitas veces son máis lentos dos que nos gustaría, non? Para que a administración sexa garantista hai que dar prazos e uns tempos moi concretos. Por tanto, estamos finalizando ese expediente de penalización da biblioteca. Tan pronto se remate ese proceso de penalización, abrirase o de rescisión do contrato e poderemos axudicala novamente. Non abriremos un proceso aberto de licitación para que calquera empresa interesada en construir esa nova biblioteca para Ribeira poida facelo. Agarda que ese proceso finalice antes de rematar o ano.